Chegas a Italia en decembro, ao Costa da Amalfi. Pois eu nese momento estaba parado, non me interesaba moito do que encontraba por aquí. Saliume esta oferta de Costa da Amalfi, un equipo que estaba en descenso, en horas baixas, Serie D, a cuarta categoría. Un dueño que quería a toda costa manter a categoría e empezou a foxe a pinza, empezou a soltar por medio do representante e dixo, queres vir para aquí? Invitamos a toda a xente que este escoitando o podcast que busque Costa Amalfitana en Google e que mire as imaxes. Así foi como me convenceron. Dixo, vas a tener un apartamento en Maiori, o Maiori. Puxe en Maiori e xa ves, ciudad, vamos, de ensoño. Pagadesme isto? Vale, pues canto máis pides, máis se van a exigir. Entón, pues, fun tranquilo, ao final fixen os meus minutos, contribuín como puide a aproveitarse un pouco da playa e do pouco traballo de dirección deportiva que fixeron ali, porque ao final si ti fas un poquinho de búsqueda, ves que eu non meto un gol desde fai 2 anos. Entonces era unha feira, nós aproveitámonos desa feira e marchamos. Foron unhas vacacións pagadas, por así decirlo. Pagadas ben, seguro. Sí. É o italiano que aprendiches italiano? Un poquinho unhas palabras. A ver. De piu. Como Joaquín ou mellor? Como Joaquín, exactamente como Joaquín.